260 homes e mulleres de máis de 60 anos participan durante 15 días no programa Xuntos polo Nadal, un proxecto promovido pola Xunta e deseñado para fomentar o envellecemento activo. Está pensado para os maiores que, pola razón que sexa, se ven obrigados a pasar estas datas en soidade. 3 residencias de tempo libre en Lugo, o Carballiño e Panxón acollen esta especie de campamento sénior. Para participar en Xuntos para Nadal hai que ter máis de 60 anos e estar só nestas datas. Como hai máis peticións que a prazas, teñen prioridade os que acaban de perder a parella, os que teñen menos ingresos e os que nos anos de historia do proxecto nunca participaron. Tenemos la posibilidad de relacionarnos con estos compañeros, personas también mayores, que se encuentran en circunstancias parecidas. Porque aparte de que aprendes un montón de cousas novas e de escoitar as súas historias, pois saber que lles podes facer volver a casa con unha experiencia máis especial nestas datas. Si, nos levamos moi ben, conversamos ben tranquilamente, cantamos, reímos, bailamos, pasamos moi bons momentos. Os maiores chegaron a esta residencia de tempo libre o 23 de decembro e recollerán os bártulos o 7 de xaneiro pasado mañá. Evitaron a soidade en Noiteboa, no Nadal, no Ano Vello e en Aninovo. Con os pais, con todos de familia, non interesaba o que foras a comer, sino a reunión, e botas en falta, pero é lei de vida, cariño. Pasé bien, yo las paso siempre porque soy social. Me gusta hablar, jugar. Jugué, por cierto, lo pasé muy bien. Voy a comer cuando quiero, me acuesto cuando quiero. Y si me voy con alguna hija, alguén no dirá, mira, ya viene otra vez, ya vendrá otra vez, guacho. Eles buscan moito, non desafogarse, pero sí compartir todas esas vivencias que ao final estamos falando dun montón de vidas diferentes, apaixoantes todas ao fin e ao cabo, duras a maioría delas. Esta mañá recibiron a visita da conselleira de Política Social Fabiola García, xa que é a Administración galega a impulsora e organizadora deste programa que xunta xente que quere estar con xente. Moitos dos hóspedes pedíronlle á conselleira que Xuntos por Nadal dure máis tempo.